A Xunta de Galicia proxecta un terceiro edificio para o Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza. La actuación principal será la ampliación del centro, que será una construcción de 3 alturas, un nuevo volumen de aproximadamente 1000 metros cuadrados. O edificio permitirá habilitar 5 novas aulas, novos vestiarios e contará con viveiro de empresas na planta baixa. O proxecto complétase coa reforma do edificio central, actuando nuns 550 metros cadrados da súa planta baixa. Que este proxecto que se vai a presentar aquí hoxe de ampliación do centro ven a culminar as instalacións que temos para dar maior capacidade e, se cabe, nun futuro tamén ampliar a oferta educativa para dar resposta ás necesidades que require a sociedade e o benestar das persoas. Esta intervención completa a ampliación do centro. Xa nos anos 2016 e 2017 fixérase unha primeira fase coa construción dun segundo edificio. Pero o presidente da Xunta, o proxecto reafirma o compromiso do Goberno coa formación profesional e co sector turístico. Seguir formando persoal que as empresas necesitan e Galicia necesita. Veño agora de visitar Stellantis, a industria da automoción é aproximadamente o 17%, todo o que ten que ver con ela, do noso PIB. A industria da felicidade, alguén lle chamou así, que a do turismo, pois eu creo que este ano, se as cousas siguen así, vai chegar o 12%. O 12%, co tirón do Xacobeo. O proxecto conta cun orzamento de 2,7 millóns de euros e a intención do Goberno autonómico é licitalo de xeito inmediato para que as obras poidan estar en marcha a finais deste ano ou principios do vindeiro. O prazo de execución é dun ano. Para axilizar a construción e facilitar que as obras se compaxinen coa actividade lectiva do centro, recurrirase a unha estrutura prefabricada para este novo edificio.